Hola, muy buenas tardes, ¿cómo están? Primer programa de Entre Líneas de este 2026 y queremos hablar de uno de los problemas que más preocupan a la sociedad, que además de la vivienda es el empleo. Y es que Vigo sigue siendo, y su comarca a día de hoy, uno de los motores económicos de Galicia, de los principales, y también es un territorio que en la actualidad está marcado también por la precariedad laboral, también por una industria con cierta incertidumbre y también con desigualdades en el acceso al mercado laboral. De este y de otros temas queremos hablar hoy con la secretaria general de la Unión Comarcal de Comisiones Obreras en Vigo y también en Baixo Miño, Montse Carrera. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Para empezar, muchísimas gracias, Leti, por invitarnos, por convidarme a estar hoxe aquí contigo. Grazas a ti por vir, que sabemos que deixaches outras cousiñas que tiñas pendentes para estar hoxe con nos aquí en Entre Líneas. Queríamos falar contigo da situación do mercado laboral en Vigo, pero tamén en su comarca. Como é a día de hoxe e como cambiou, por exemplo, do ano 2025 ata o día de hoxe, 2026, nestes comezos? Vale, os datos son positivos, é dicir, agora mesmo hai 14.000 parados e paradas, hubo un descenso do 7,2%. Ben, o dato é positivo, a nivel de Galicia o dato é positivo tamén desde o momento que hai 112.000 parados e hubo unha baixada do 5,7 e a nivel estatal 2,4 millóns cunha baixada do 5,9. Os datos son positivos, pero nós temos que fixarnos na outra parte e é das persoas que, como ti dixeches anteriormente, están á procura de traballo. Hai que decir que estes datos positivos teñen un porqué e é unha reforma laboral que se fixo no 2022 na que os sindicatos UGT e Comisións Obreiras fomos protagonistas porque loitamos moito para que se modificase a reforma laboral anterior. Con esos datos tamén decir que nos había unha aposta e unha necesidade, a xente necesita tranquilidade, necesita que o seu contrato non acabe mañán e saber se te van a volver a chamar ou non. Hubo unha aposta polo contrato indefinido e os números nos dicen que antes da reforma laboral máis ou menos un 12% de persoas tiñan contrato indefinido e agora estamos no 41%. Vamos polo camiño correcto, aínda que decimos que hai moito que facer, sobre todo nos contratos a tempo parcial, no fixo discontinuo, etc. Hai moitas cousas que temos que seguir tirando por elas para que se modifiquen, pero bueno, vamos no bo camiño, pero hai que decir que nós estamos cas persoas que están á procura de traballo. A pesar deses bons datos que dis, eses datos positivos que temos de emprego, tanto en Vigo como na súa comarca, se vamos ao detalle, as cuestións, a temporalidade, as xornadas, o acceso tamén para os máis novos ao traballo, como é aquí, en Vigo e na súa comarca? Ese é un dos hándicaps, un dos temas que temos enriba da mesa e que non nos esquecemos. Sabemos que melloraron algo os números con respecto a xente nova na procura do traballo tamén, pero esa mellora non é significativa, de aí que un dos temas a tratar para o próximo ano, un dos deberes que temos para que a xente nova teña máis posibilidades de acceso ao traballo. Aproveito tamén para, ti estás falando da precariedade e o tema da muller, que é fundamental. O 60% das mulleres paradas a nivel estatal, xa dicen paradas, dos parados son mulleres. A nivel de Galicia é o 58%, en Vigo é algo menos, é o 57,5%, pero ainda así
esa brecha de xénero está aí pendiente, é algo que no que hai que continuar traballando, non é que vayamos a traballar, é que estamos aí nesa loita polos traballos precarizados. Se me permites, para poñer un exemplo, que tristemente nós o tiñamos na nosa senda, pero tristemente despois do asesinato dunha compañeira en Porriño, saiu máis nos medios. Non quere dicir que teñamos solucións, pero sí saiu máis nos medios que o tema do SAT, da axuda a domicilio. Se me permites, quería explicarche algo como é a situación, porque dá a impresión de que de un problema eterno, pero é un problema que temos que buscar solución. É dicir, as compañeiras, digo compañeiras porque a maioría son mulleres, e estamos falando nesta zona que son 3.000, non é unha broma, non é un número menor, teñen un convenio de 2010, ese convenio finalizou en 2005 e a patronal pequena, despois de negociar ese convenio, desapareceu. Volve a aparecer no 2022, consíguese porque os únicos que se sentaban á mesa eran as grandes empresas, queríamos que as pequenas tamén estivesen aí no 2022, e que sucede? Nesa negociación nos fan un planteamento, e o planteamento é que queren dúas tábuas salariais, unha que se lle aplica aos contratos que están en vigor. Por qué? Porque eses contratos en vigor, eles non poden esas subidas salariales aplicarlle a eses contratos porque son contratos pechados. E despois facer outra tábua para os novos contratos. Ben, a cambio dicen que a xornada laboral é de 39 horas, pasaría a 37,5, pero non se chega a un acordo e, sobre todo, pasa que xa hai concellos que o que fan é licitan xa para que non poidan estar nesta outra táboa salarial. 2025, volvémonos a sentar e nos encontramos ca mesma situación. Vale, nos sentamos, pero ou hai dúas táboas salariais ou aquí non hai negociación. Ben, desde comisións decídese facer unha mesa de traballo para empezar a controlar, a ver como están as distintas licitacións e se quere levar a cabo o que dice o contrato, e é que a parte dos cartos reais que é para ese contrato ten que haber incluída unha tábua en relación aos IPCs que van subindo cada ano, máis menos como poden ser, e aplicarlo tamén a ese contrato. E nese traballo estamos, aparte de que queremos, igual que a patronal, que se toque o tema da lei de desindexación, que quere decir que se poida falar no medio do contrato, falar de aumentos de novas partidas económicas para poder levar ese contrato a cabo. Que pasa? Hasta agora é un tema tan pechado que solo en contadas ocasións si se aumenta unha partida. Unha que se me ocurre agora é que cando foi na crisis na guerra de Rusia e Ucrania, polo tema das materias primas, aí si o goberno aceptou facer unha variación económica nese contrato, pero son escasísimas situacións e nós queremos que é un tema que hai que tocar. O servicio do SAF, de axuda no fogar, é un servicio altamente feminizado. Falabas de dous puntos claves como poderían ser o punto salarial ou mesmo a xornada, pero o detalle, as condicións laborais, que é o que piden estas traballadoras na súa maioría? Que o que piden esas traballadoras? Algo tan esencial como ter as condicións mínimas para levar a cabo o seu traballo. Unha delas é a da seguridade. É dicir, hai temas donde van a X domicilios e a situación
tanto pode ser da persoa que necesita o servicio como do seu entorno, non é a máis segura. E se encontran en moitísimas ocasións que antes non se foi aí a ver como está esa situación para que esta persoa poida traballar. Un caso, fai pouco tuvemos unha xornada aquí en Vigo sobre estes sectores feminizados e precarizados, e nos contaba unha compañeira que, por exemplo, elas lle decían que non poden levar o móvil. Hai persoas que consideran o móvil persoal, porque consideran que, non sei, que si vas a facer utilizarlo para outros fins que non é traballar, cando elas son persoas con sensibilidade e profesionalidade co que van é o seu, pero que a veces, como neste caso, era necesario. Quiso foi atacada por un usuario, tuvo que pecharse no cuarto de baño e menos mal que o tiña con ela e chamou, pediu axuda para que a foran a socorrer. O tema da traballadora de Porriño, ela avisara tamén, é dicir, as compañeiras queren facer o seu traballo, é un traballo moi sensible porque estás con persoas moi sensibles en situacións a situación precaria para dúas partes, tanto para a traballadora como para o seu usuario. Entón, de aí que a administración ten que poñer todos os medios para que as dúas partes ten ben. Canto mellor este a traballadora, tamén mellor cuidada e mellor atendida vai a estar a usuaria, que é o que queremos. Que pasa? Que a veces hai situacións como que é necesario que en vez dunha persoa que vayan dúas, e isto a administración lle costa máis. A administración, estou falando de Xunta, a nivel local, a sensibilidade, como está no día a día con eles, o entenden máis. Despois hai outras situacións tamén onde se necesita unha serie de ferramentas, como grúas, etcétera, etcétera, para poder facer o seu traballo, porque non todas as persoas usuarias teñen as mesmas condicións. É dicir, se estás con elas, como estivemos ese día contándonos a súa situación, dices, é increíble, presumimos de estar no século XXI, presumimos de inteligencia artificial, de que vamos á lúa, de que facemos non sei cantas cousas, e algo tan esencial como o cuidado das persoas dependentes, as persoas que o levan a cabo están nunha situación moi, moi precaria. De aí que seguiremos a ser o seu altavoz, o altavoz destas compañeiras, por suposto. Monse, outro sector altamente feminizado é o da limpeza. Leva anos tamén co seu convenio caducado, dende decembro do 2022, se non me lembro, e tamén abarca moitísimos traballadores aquí na provincia de Pontevedra. Como avanza esas negociacións do convenio coa patronal? Pasa o mesmo que pasa con a axuda a domicilio. Teñen X contratacións que a administración e pasa o mesmo, que non queren subir o salario, súbese en función ao IPC, pero non se fala de aí nada máis, porque tampouco poden romper esa línea, de aí que teñamos esas dificultades. E agora súmase que hai unha serie de dereitos adquiridos que queren tocar que non lle imos a consentir, de aí que siga parado, pero, é dicir, non se acaba, por suposto, a negociación, pero hai cousas polos que non vamos a pasar. Que puntos, Monse? O que me dicen os compañeiros é algúns complementos que xa estaban establecidos e que os queren tocar. Outros sectores tamén moi importantes para Vigo, para a súa comarca, a automoción, o naval, que abarca tamén a moitísimos traballadores, a moitísimas pequenas e medianas empresas daqui da área metropolitana. Que balance podemos facer destos sectores actualmente? Empezamos tal polo protagonista da maioría das portadas dos periódicos e tamén dos informativos de radio e televisión. Estelantis, paréceche ben.
estiven a falar cos compañeros sobre este tema e me comentan que este ano, que as características, este ano, cando falo deste ano, falo de 2025, 2025 que pechamos. Disculpa, pechado, 2025, para a fábrica de Vigo foi un ano importante, vendo a situación a nivel mundial e a nivel europeo, que o sector da automoción está en todos os focos, non? Eles me contaban que superouse un récord de 2007, que era máis de 560.000 vehículos que se fixeron durante este ano. Hai dúas líneas de produción, hai a da furgoneta, que ca noticia de fai pouco, que se estaba pensando que era como cambio de motor que iba a afectar a esta furgoneta, ca noticia de fai pouco de que siguen cos motores de combustión, eso é algo moi positivo, é dicir, vai a seguir adiante esta línea de traballo, e despois temos a outra línea que é o coche 2008. Que pasa con este coche? Este coche ten algo positivo, e é que é aceptado polos usuarios polo tema de que ten o coche o motor híbrido, non? Entón, como vamos hacia o cambio, de aí que xa vas ao ter os dous unha facilidade que tes enriba da mesa, este coche 2008, este 2025 a produción foi nos 3 turnos, a produción estuvo ben. A partir de 2026 a ver o que sucede, porque é un coche que está para rematar según as decisións que tomou a empresa, pero bueno, como en sí se vende e está tirando, esperemos que aguante hasta final de 2026, porque en 27 hai un novo coche que se vai a traballar en Vigo. De aí as noticias que nun principio falaban de que non había carga de traballo, se agradece este cambio de opinión e esta carga de traballo para Vigo. Ben, sumado a isto, as auxiliares. Sistema das auxiliares, preocupación máis que grande, primeiro, cando se decía desde Stellantis que querían cos componentes, xa non de Portugal, no principio tiñamos o tema de Portugal, agora se estaba falando de Marruecos. Hai unhas decisións finais que agradecemos que se está planteando novamente que estes componentes se fagan que o normal nas empresas auxiliares, neste viveiro que temos aquí na cidade de Vigo, que por proximidade, e ademais que elas foron nacendo, foronse creando por esta necesidade que foi creando Stellantis, de aí que esta corresponsabilidade para nós é máis que xusta, que exista. Que vai a pasar cando se acabe de producir o 2008? Eso é o que non sabemos, é o que temos que estar atentos. Por parte da furgoneta non vai haber problema, pero sí estas empresas que traballan sobre todo para o 2008. Neste momento, no 2025, xa tuvemos ERE, por exemplo, tema de ZETAG, tema de Arwell, e queremos, desexamos e loitaremos para que neste 2026 a situación sea mellor, desde o momento que hai este cambio xa de perspectiva en relación á empresa, porque hai que pensar que aquí non hai unha empresa matriz, estas empresas están fora de Europa, son cada vez grupos máis potentes e o traballo de Vigo é excelente, pero as decisións non se toman aquí. E sumado a isto, se me permites, e ti estabas falando do naval, estabas falando de empresas pequenas, etcétera, etcétera, onte xa houve xuntanza, xa houve unha xuntanza no mes de decembro, comenzamos tamén co convenio do metal. Convenio do metal que convenio de referencia, moitas
tanto Stellantis como moitas auxiliares teñen convenio propio, pero ese convenio teñen de referencia o convenio do metal. A parte deste convenio afecta ao naval, auxiliares do naval, a un montón de talleres pequenos, empresas pequenas. Non nos esquezamos que aquí o que máis temos é pymes e micropymes. De aí que para nós é unha gran oportunidade este novo, sempre que se negocia un convenio é algo positivo, porque actualizamos conceptos e actualizamos números e necesidades que temos a clase obreira. Entonces, xa che iremos contando, pero esperemos que haxa unha moi boa negociación porque é necesario. Monse, respecto a estes sectores, ao naval, a automoción, a todo o sector metal, como valorades o traballo das administracións, tanto do Goberno Central como do Executivo galego, en canto a esa certa incertidumbre que sempre hai, por exemplo, ti nomeabas nas auxiliares, desa desindustrialización que podería haber nos próximos anos aquí? Temos un problema e é que vou intentar ser sutil, pero nos gustaría que toda esa importancia que lle dan ao Camiño de Santiago e o turismo o tuvesen ca nosa industria, porque o turismo non dá ese pouso e esa seguridade que dá a nosa industria. Se queremos un futuro estable, que é o que queren todos os traballadores e traballadoras, hai que ir a empresas con pouso, e as empresas con pouso son as empresas da industria. E vemos que se lle enche a boca falando do Xacobeo, falando de outras cousas, pero esa sensibilidade a queremos coa industria. A nivel estatal, o diñeiro que viu de Europa era tamén en parte para actualizar, para modernizar, para apostar polo I+D+I. Está facendo un traballo fabuloso a Universidade de Vigo tamén neste tema, pero non vemos esa sensibilidade e esas ganas de que a nosa industria sexa como nós queremos, como o queren tamén as empresas pequenas. Estamos elas con nós e nós con elas, porque nós necesitamos da empresa, necesitamos traballo e eles necesitan traballadores. É dicir, aínda que teñamos as nosas diferencias a hora de negociar, estamos no mesmo barco, e esa sensibilidade e ese traballo non o vemos, e é o que queremos que poñan en riba. Nós vamos a poñer en riba da mesa e eles o teñen que coller con toda a seriedade que require o momento, porque o momento é moi complexo, e as apostas que se fagan desde as administracións son fundamentais, e delas é a nosa industria. Monse, dende o sindicato tedes unha reivindicación nestes últimos tempos, que é a defensa do sector público, dos traballadores públicos, fronte a unha deslegitimación que hai neste sector destes traballadores. Moita xente os califica de vagos, de perezosos, e vos tedes esa reivindicación. Se me permites, vou a facelo desde un punto un pouco máis amplio. Onte, escoitando vos pola mañán, unha das tertulianas decía que neste momento se está facendo unha campaña en contra de os descontos que se fan para o IRPF e todo o demais, que non se quere pagar impostos, que non me saía, que non se quere pagar impostos, e que non se veía defensa da importancia de pagar impostos. Ben, é fundamental. O que temos, o noso estado de benestar, onde están estes traballadores e traballadoras, é necesario para manternos como sociedade. Cando os políticos fan as súas campañas para gañar eleccións, o compromiso que fano cos usuarios, pero tamén se fai, teñen que facelo, non digo que se faga, teñen que facelo coa administración a que representen en cada estamento. Entón, a parte principal
a parte principal son os traballadores e traballadoras. De aí que pedimos ese compromiso, tanto político como que o entendan a nivel ciudadano do traballo que están a facer. Aquí nesta cidade, por exemplo, datos de 2022, fálase de máis de 18.000 traballadores entre a Administración Central, a Xunta e o Concello. Ben, un exemplo que temos agora mesmo é o que está pasando cos traballadores do hospital, traballadores que están pedindo reforzos, que se están encontrando con que teñen a usuarios, a pacientes nos pasillos, que queren atendelos da mellor maneira e imposible, e que se encontran, eso que te estabas dicindo de oídos sordos, se encontran unhas declaracións outro día do conselleiro que dice sei algo pola prensa, pero a mí non me chegou nada. É dicir, cando non só en Vigo, sino é a nivel de todo Galicia, o que está pasando, estamos falando de un repunte da gripe, non das se infeccións digo respiratorias, un caso maior como o que pasamos no 2020. É dicir, é algo que pasa todos os anos, que se supón que xa ten que estar programada. Tes que contar que en X meses este tipo de enfermedades vanse levar a cabo. Non están, e quen o está pagando? Os traballadores. Que pasa? Quen é a persoa que se encontra de frente ao usuario cando non está sendo atendido como ten que ser atendido? O profesional, o compañeiro a compañera, e é contra quen choca cando eles ao final queren o mesmo cos usuarios que facer ben o seu traballo e que a persoa sea da mellor maneira entendida. Isto está, se o levamos a outros sectores, no ensino pasa, non é este punto álxido que estamos a vivir estes días, pero pasa o mesmo ca cantidade de alumnos que teñen na clase, pasa o mesmo que este último ano se contou con menos traballadores e traballadoras, se necesita un reforzo, estamos aí negociando, esperamos chegar a un bo camiño, porque a situación é moi complicada. Outro tema e outro punto esencial, por exemplo, o tema dos traballadores que están en asuntos sociais, delicadísimo, é un tema delicadísimo, estás traballando ca parte da sociedade máis débil, máis que necesita vulnerable, e se encontran atados de pés e mans en moitas ocasións porque os recursos non chegan, e tanto recursos humanos como recursos económicos, etcétera, etcétera. De aí esa campaña que temos enriba da mesa para poñer en valor o seu traballo e para decir, oye, é que é o seu traballo, pero eles son os que están agarrando, que está sostendo tamén o noso estado de benestar. Moi importante o sector público, Montse. Esa para ir pechando retos de cara a este 2026. Temos dous puntos clave, como son o incremento do SMI, pero tamén esa disposición da xornada de 37 horas e media. O SMI xa comenzamos no 25 e hai unha nova xuntanza este venres. Salario mínimo, ben, 1.874 neste momento, Comisións e UGT fixemos un planteamento do 7,5, pero entendíamos polo que se estaba comentando que tiña que tributar, a patronal pide 1,5, no, xa decimos que non, primeiro porque está por debaixo do IPC, se esquece que é un tema fundamental tamén que a vivenda subiu un 20% e que este sector da poboación que non é unha broma, son 12 millóns de persoas que lle afecta a subida do salario, este sector tamén é dos que máis ten necesidade desa vivienda e tal, e como está a situación, non entendemos esa falta de sensibilidade. Ben, hai xuntanza este venres. O 3,1 nos aceptámolo, a parte sindical acepta. Ahora ben, hai dúas cousas que consideramos que hai que tocar. Unha delas, igual que a patronal a
desindexación, é dicir, que se poida tocar no medio do contrato unha subida de gasto, un aumento de gasto, para poder negociar e conseguir mellores condicións de traballo para os traballadoras e as traballadoras. E outra máis que para nós importantísima tamén é o tema dos complementos, a absorción e a compensación. É dicir, é unha normativa que ven de Europa e para nós é importante porque cando na composición do salario, o salario base, o que fan algunhas empresas é coller os complementos que teñen e os compensan aí no salario base, os absorben, entón tes un aumento como que están propoñendo agora do 3,1, pero ao final non existe tal ese aumento porque cho quitou dun lado para incluílo no outro. Entón non queremos eso, queremos que se modifique esa normativa para de verdade que o aumento sexa real. Ben, que vai a pasar coa patronal? A patronal solo asinou con nos a subida do SMI no 2020, que pasou de 900 a 950. A partir de aí sempre foron peros, e agora é o momento de decir que estamos con eles nese punto que queren tocar, que para nós é importante tamén, e que eles teñen que coller e dar un paso adiante para darlle unha mellores condicións de vida a estas persoas que máis o necesitan. Vamos a ver que é o que pasa o venres, pero senón tamén lle diremos ao goberno que, igual que en anos anteriores, que hai que negociar, pero que esa subida é esencial para todos eses traballadores e traballadoras. En relación a outro punto importante, que tamén ven do ano pasado, pero que en setembro no Parlamento había 3 partidos que tiñan que ter un papel relevante, estamos falando de Vox, PP e Junts. E por que digo relevantes? Porque os seus votantes, tanto para o PP como para Junts, o 70% decían que estaban a favor da reducción da xornada, e de Vox non é un número, unha cifra pequena, o 66%, e ese día dixeron que non. O Parlamento, por eles, por maioría, dixeron que non á reducción de xornada. A reducción de xornada non é un tema menor. Pensemos que no ano 76 tiñamos unha xornada de 48 horas. Nese ano pasamos a 44. E no ano 83, mira que diferencias de anos, pasamos a 40. Ben, desde o ano 83 hasta agora, a nivel industrial, a nivel tecnolóxico, os cambios foron enormes. Pensa, como tiñas que facer, un exemplo, unha nómina, unha traballadora, como tiña que facer unha nómina naquel momento, e como a ten que facer, como se fai agora. A día de hoxe. Vale, entón, hai un cambio enorme e o que nos estamos pedindo, esa diferencia de 40 a 37,5 está máis que justificado e está pedido por esas persoas que votan a eses partidos. De aí que non entendemos esa desde o momento en que representan as persoas que os votan como eses oídos sordos e que sexan persoas que viven nun mundo diferente os da rúa os que decidan ao final en cousas tan importantes para os traballadores e traballadoras. Ben, témolo enriba da mesa. Vamos a traballar no SMI, ao acabar de traballar no SMI, toca negociar outra vez o ANC, e aí vamos a falar ca patronal, porque Garamendi dixo que el non quería falar da reducción de xornada como lei, pero sí quería falar nos convenios. Pasan dúas cousas. Primeiro, nos convenios onde hai forza sindical, esa reducción xa está, pero que nós temos unha máxima que é fundamental, que ningunha persoa atrás. E o problema témolo nos sectores máis precarizados. A ver que solución nos dá Garamendi
para, de verdade, levar a cabo que diso. Na negociación colectiva, si vamos ás 37 horas e media, pois a ver como fala cas persoas as que representa co mundo empresarial para que de verdade estes sectores que están pedindo e que nos pedimos, estamos pedindo que teñan esas 37,5 horas, que esas 37,5 horas estamos falando de conciliación, estamos falando de que é millor para levar a cabo o teu traballo. Hai traballos que son de tanta tensión, imaginade os socioeducativos, nos comentaba unha compañeira onte, onde tes que estar con persoas que necesitan a túa atención continua e que non é o mesmo unha xornada de 37,5 horas que unha xornada de 40. E é unha maneira tamén, desde o momento que estamos falando de que a maioría son sectores moi feminizados, de acabar con esta brecha de xénero que tantos quebradeiros de cabeza nos está dando ás persoas que creemos na igualdade. Pois quedaremos pendentes deses dous puntos claves, deses dous retos para este 2026. Montse, moitísimas grazas por estar hoxe con nos. Montse Carreira, secretaria general da Unión Comarcal de Comisións Obreiras en Vigo e tamén en Baixo Miño. Graciñas. O agradecemento é meu por haberme convidado. Graciñas. A vos tamén moitísimas grazas por estar aí un martes máis neste programa Entre Líneas. Recorden que poden velo á carta en televigo.com ou senón a través das nosas redes sociais. Graciñas.